levei a nena a darlle o biberón ao cordeiriño, porque ela sempre que ven quere ir a ver o cordeiro. E o cordeiro encantado de ver a ela cando lle leva o biberón. O almorzo de Carlas tamén semella ben sabroso. Pois nada, día novo, toca meterlle man ao carro. É unha peza bella, tradicional da cultura galega, e teño moi pouco tempo para poder traballar nel. Así que, bueno, a ver que tal queda. Aquí hai que encintar antes de pintar. Tapar ben as ventás, tapar o conduto de gas e cando este todo rematado, a pintar. O de Matías e Litos non semella tan apetitoso, pintar e salpicar. Ainda que o de Adrián, baseado en pasar a vasoira, tampouco semella moi atractivo. Bueno, ahora que xa acabei de enfoscar, hai moi pouco ruido, así que ainda vai vir o bicho, vou encender a máquina. A min este silencio non me mola nada de nada, Vou encender a máquina por si acaso ven o bicho, non nos vai a comer. Non nos sintes chegar. Se hai tanto silencio con máquinas e tal, pois ainda se asusta. Ahora non ven. Aparte, eu vin en TikTok un vídeo dun chico que lle aparece un oso e o que lle fai é berralle e volverse loco. E así asustou. Vou encender esta máquina tamén por si acaso. Tú non uses usa eso para que faga máis ruido. Litos toleou co oso. Anda facendo barullo cas máquinas. Ata me dixo a min que fixera máis ruido traballando. Se querían máis boureo, simplemente tiñan que chamar a Alex e xa estaría. Estamos aquí no medio da reparación do carro, que non restauración, e nada, e retirando toda a parte que está pois, medio podre para deixalo o máis saneado posible e despois o que quero facer é recubrir as pezas que faltan, que xa desapareceron co paso de tempo, para deixar un máis ou menos similar ao que se fixo originalmente. Carlas aclarou que a restauración no carro será leve. Litos agradecería poder subir a él e fuxir como a un foguete se a situación se complicara. Ese ruido que ven aí do bosque, a mí non me ten boa pinta. Imagínate que os suba a rama e rompa a rama. Se a intención é que non veña o oso, as merendas e petiscos de Carmen non axudan a mantelo a raya. Oh, Carmen! Hola, aquí os baixei isto para que tomedes algo. Habrá que darlle de comer a esta xente, porque le vai aquí traballando desde esta mañá e, bueno, tamén o merecen. Non tenía fame, pero tiña todo boa pinta. Xa comerei máis tarde, ó. A Matías case hai que obrigalo a comer, mais para traballar non precisa recordatorios. Iba a mandar a Matías poñerse a pintar, pero xa se puxo el. Antes de que me manden, xa fago eu. E, bueno, como Matías está liado pintando, a verdade é que agradezco tamén a Carmen pintar as táboas porque eu só tampouco do feito. É un orgullo estar con il porque fai unhas cousas preciosas. Mira, osos pardos, na Serra do Courel e outras partes da montaña lucenses tamén demostrada desde fai tempo. Isto non é ninguna broma, que estuve vendo noticias e dicen que comen ás persoas. Litos, Sí, que, pensas estar aí todo o tempo ou que teu sin máis? estou lendo noticias de osos aquí Que no Courel. noticias? Mira esta, que pon que hai 800 osos aquí ao lado. Agora ponse a ver noticias de osos, non debe ter outra cousa mellor que facer. Mira que grande ten a cabeza, é que isto levanos unha perna. Sabes que vai ser grande? A bronca que nos vai meter Rosa, como non fagamos nada hoxe. Pois el quer aguantar despois a Rosa, el verá, xa é maiorciño. Se finalmente ven o oso, Adolfo pensou que era boa idea que contara cunha pista lisa para desplazarse. Vou arreglarlle aquí un pouco isto para ver se me poñen a acera. Aquí, se non o fago eu, non vai facer nadie. Pois Adolfo está aí todo emocionado co Sacho que parecelle que xa imos fazer a soleira. Hasta colliu a pá e todo, medo me dá. Eu así vou máis rápido. Levo toda a miña vida de palista, así que xa que está aquí vou aproveitar para sacarlle todo o jugo que se poda. Que lle vai dando que, pola miña parte, non vai haber soleira ningún. Eu creo que hai algo no bosque que nos está observando. Porque notase no ambiente. Escuítase moitos ruídos, que veñen dali. A min hai algo que me huele raro aquí. Recórdame a mítica película de Steven Spielberg. Esa que facía do tiburón, que facía turum, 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 turum. Ai, que ter medo que calquer momento... ¡guap! Falsa alarma. Era unha cabritiña que tiña fame, entonces eu funlle dar o biberón. Así para cando teña un fillo ir practicando. Come, miña nena, come. Vai, susto me dache.
O Litos ten moito medo que lle veño o oso, Tenlle pánico ao oso, Cada quen coa súa teima.